Bueno, moi boas tardes a todos e grazas por achegarvos aos que estades presentes aquí tanto no local como aos que estades dende as vosas casas a través das diferentes canles que temos nas redes sociais a unha xornada máis desta figura que establecemos dende fai un tempiño que lle chamamos Falando de Natureza e coido que dá cabida moi ben a xornada que temos hoxe. Ao final, estes falandos de natureza son espazos de encontro nos que tocamos diferentes aspectos que teñen algunha ligazón co medio ambiente. Tivemos a sorte de fai pouquiño tempo de contactar con Ricardo a través de outra compañeira que nos fixo unha proposta máis que de interese a que logo se viñeron a sumar a outros colectivos que vamos a presentar agora mesmo. O cometido de hoxe é achegarnos un poquinho á poesía, como este xénero literario de fermosa beleza e que tamén pode servirnos de algún xeito de altofalante para, por que non, poñer esas pinceladas de denuncia ambiental e de agresións ao patrimonio natural que sofre a nosa contorna. Co cal, este sexto libro que xa é autoeditado de Ricardo, este Pousos de Natureza que temos aquí connosco, ven a seguir un poquinho este fío condutor, decir que este libro autoeditado está exquisitamente maquetado cunhas ilustracións ben fermosas, porque nos acompaña aquí ao lado tamén, por Abraham Vila, que lle agradezo moito a súa presenza. Nos van falar un poquinho do porqué deste libro, de como xorde, pero quería tamén presentar un poquinho máis polo miúdo a Ricardo Seixo, que moitos coñecerán. Ricardo é poeta, docente, intérprete, escribidor músico tamén, por suposto. Así que, digamos que polifacético, imos dicir. Aficionado a todas esas cousas. Agora nos contará un pouquiño, pero que sexa a primeira vez que nos escoitades neste formato, avisarvos de que os que estades aquí e os que estades na casa nos podedes facer consultas, xa non a min, senón a Abraham ou a Ricardo, que teñan ligazón coa temática que imos falar hoxe, que estamos retransmitindo a través das 4 canles de redes sociais, desde Facebook, Twitter, Instagram e de Twitch, co cal estamos en todas as partes. E nada, únicamente que disfrutedes os que nos estáis a escoitar. E teño que dar tamén as grazas, aparte de Abraham e a Ricardo, ao colectivo de Gosto de Vivir a Poesía que nos acompaña aquí abrazando un poquinho a Ricardo e, por suposto, as compañeiras e fillas de Ricardo do grupo Maraxe que pechará con este broche final a unha xornada que eu entendo novidosa para o grupo e que temos que agradecervos a vos. Co cal, grazas a todas, grazas Ricardo, Abraham, e presentádenos este Pousos de Natureza. Perfecto, graciñas a vos. Imos ver, eu vou me manter sentado ainda que me costa, por mor de estar a cámara aí e non andar toreando os que están grabando, por ter que andar movendo a cámara. Entón vou me manter aquí sentadiño e así formaliño, ainda que non son moito. Imos ver, eu vou falar moi pouco tempo, porque penso que as presentacións, o libro, aí vos vedes a tapa. Entón, o libro ten sentido se o vemos por dentro. Entón, cando reciten as compañeiras, pois ídelo ir vendo por dentro, que é por onde vai que ver, e é do xeito de presentalo. Pero que vou a falar un pouquiño do meu traballo desde o punto de vista de escrita. É dicir, eu digo que non, cando decía Andrés, é poeta, é músico, eu son afeccionado a todas esas cousas. Eu son unha persoa que escribe o que lle apetece escribir, porque precisamente podo facelo porque me podo permitir autoeditar. É dicir, eu autoedito os meus traballos. Entón, se non faz eso, se non autoeditaras, ao mellor, cando tens que ir a un editor, o editor, como é o que vai arriscar un capital, eu entendo tamén, perfectamente, é o que condiciona o que quere publicar. Eu quero publicar isto, pero isto outro non me interesa, etc. O iso que pasa na música, que ti firmas un contrato cunha produtora musical, unha discográfica, e eles marcanche o que lles interesa editar. É dicir, danse casos na historia da música, por exemplo, un grupo xa, eu como sou un pouco maior, pois xa moitos non o coñeceredes, que era Nuestro Pequeño Mundo,
pois, que era un grupo de voces moi interesante, pois ese grupo de voces desapareceu do mercado porque firmou un contrato cunha industria musical, cunha discográfica, de gravar, pois non sei se eran 5 ou 6 discos. Bueno, pois cando iba a gravar o último, a discográfica díxolle outro contrato queremos por outros 6 discos. Eles dixeron, non, nós queremos cerrar xa isto tal. Dixeron, bueno, pois a ver, presentádenos ou mandádenos o material que queredes gravar. Mandáronlle material que iban a gravar similar ao que gravaran hasta ese momento. Dixeron, non, este material non nos serve, tedes que mandarnos outro. Pero como non vos serve? Non nos serve, queremos outro. Isto non o vamos a gravar, tedes que mandar outro. Mandaron outro material. Non, isto tampouco nos serve. De tal forma que non lle gravaron, como uns, porque non quero mandar o material, non queredes gravar o material que eu vos mando, e os outros, porque eu quero gravar isto, que é o que quero rematar o contrato que teño contigo, non volveron a publicar ningún disco, nem gravar nunca máis. Desapareceron do mercado, e aí quedaron. Entonces, os editores marcan as súas normas, están no seu dereito de o facer, e os que escribimos queremos publicar o que queremos escribir, o que escribimos. E para facer eso, para ter esa liberdade, necesitas publicar ti. Que ocorre? Claro, é complicado, eu entendo, hai moita xente que non o pode facer. Eu podo me permitir ese luxo e é o que fago. Despois, a hora de vender os libros. Pois, por exemplo, este libro vendes a 10 euros. Se isto estuviera publicado por un editor, non se podría vender a ese precio. Tería que ser moito máis caro. Por que razón? Porque hai que pagar a imprenta, ao ilustrador, a librería ten que ganar, o editor ten que ganar, é dicir, para repartir 10 euros entre tanto personal, ao final non come ningún. Entonces, eu, como son editor e escritor, e como non vivo desto, non fago negocio desto, eu procuro vender para quitar o que gastei. Se o saco, perfecto, se non o saco, non pasa nada. Tampouco me vai hipotecar a vida. Eu son un traballador do ensino que está xubilado e que teño unha xubilación que me permite facer isto. Entón, pois, como me permite facer isto, fago simplemente porque quero axudar a sociedade na que vivo a reflexionar sobre a realidade que padecemos. Entón, a miña obra literaria, entre aspas, está pensada desde esa perspectiva. Ahora, este libro pon pousos de natureza. A natureza aparece como un elemento que está sistematicamente agredido, que os seres humanos agredimos sistemáticamente e depredamos sistemáticamente, e entón eu aproveito ese centro de interese que é a natureza para denunciar, a través dos poemas que aparecen aí, situacións sociais que estamos a vivir. Entón, para min a literatura ten sentido na medida en que é capaz de denunciar a realidade e invitar o colectivo a quen lee a reflexionar sobre esa realidade. Eu intento facer unha poesía tamén que non sexa complicada de entender. É dicir, eu entendo que cada quen fai a poesía que considera oportuna, eu entendo de que hai libros de poesía maravillosos, pero libros de poesía maravillosos que están escritos, ao mellor, para unha élite determinada, é dicir, para un colectivo determinado que pode realmente desmenuzar ese poema que aparece e digamos que interpretalo, releelo, vivilo, vivencialo, etc. Pero tamén hai libros de poesía que son complicados de entender, e falo por min. A min resultame complicados de entender. Eu intento fuxir dese tipo de poesía. Unha poesía que sexa moi complicada de entender, que solamente entende ás veces o que escribe, eu penso que iso é pouco útil para a sociedade globalmente. Pode ser para un grupo da sociedade ao mellor, pero para a sociedade globalmente é difícil de entender e de utilizar e de que sirva. Eu intento que a miña escrita, o que fago, sirva para que o colectivo social que o reciba reflexione a respecto da realidade na que estamos. E iso é o que vades a topar neste poemario e nos 5 anteriores. En todos eles, e nos que virán, en todos eles, eu escribo dese xeito.
non sei escribir de outra maneira. É o que chamamos, ou se pode chamar, é coñecido como poesía social. É o que fago. E digo que outros que virán, porque concretamente agora Abraham concretamente está ilustrando outro poemario meu, e hai outro poemario máis para salir este ano, que vai a sacar a Asociación Veciñal da Agra, cunha subvención da Diputación Provincial. Este ano van a sair esos dous poemarios. E eu son de moita produción, é dicir, escribo todos os días prácticamente, busco formas expresivas diferentes, ando argallando, agora estou facendo outro tipo de escrita, porque me gusta argallar, gústame traballar a lingua e utilizar a lingua con todos os recursos que poida ter, que moitas veces ten moitos máis recursos, pero eu non son capaz de sacarlos. Pero eu o que poida sacarlo, traballo desde esa perspectiva. E entón agora, para que vexades un pouquiño de que vai a historia, vou deixar que Abraham vos conte algo a respecto das ilustracións, e despois as compañeiras van a lervos algúns poemas. Compañeiro, cando queiras. Nada, boa tarde. Creo que xa nos conocemos casi todos. Pois, quédome co que dixeches ti para empalmar unha cousa con outra, no da liberdade. Porque nós non temos ninguna premisa. É dicir, a premisa que temos é, toma, colle os poemas, vinámolos, entre os dous vámonos argallando. Que ten de bo eso? Que eu non estou coartado, nin estou delimitado. Pero, por outro lado, tamén é unha responsabilidade bastante grande, porque os poemas poden ter moitas interpretacións, pero ti no momento que lle fas unha ilustración, xa estás enfocando o poema hacia unha imaxe concreta. Esa é moi difícil. Pero, por outro lado, tamén che dá a liberdade que nós temos de poder expresar o que nos consideramos oportuno chegando a un consenso. E a nosa idea, que non é tampouco o que dicía dos discos, ti no momento que estás forzado a facer certo traballo con un final esperado e desexable, porque vai ter que ser así económicamente, o noso final non é esperable nin desexable económicamente, obviamente, é outro, que para min é moito máis enriquecedor. É dicir, porque nós non o facemos obviamente por cartos, se fixéramos por cartos non estamos aquí. Estaríamos noutro sitio, falando con outro tipo de xente. Non, porque non solamente se trata deso. É dicir, no noso caso, a min o que me leva a facer estas cousas tamén é o da autoedición. Por qué? Porque digamos que non hai nadie máis que conoza mellor a súa obra que o propio escritor. Desde outro punto de vista, ti podes ter outra perspectiva, pero como complemento, non como coartada. É dicir, o meu traballo eu entendo como un complemento non como digamos, eu teño que fazer o que ti me mandas e ti faz o que te mando eu. Eso, aí xa, de feito, eso falaba con un compañero meu tamén que era ilustrador e comentaba estas cousas, non? Claro, cando isto se enfoca como un negocio, despois cando se delimita todo, despois que tocamos, obviamente, casi sempre, como ti ben dís, non sabes escribir de outro xeito, mas que tocamos paus moi importantes que, de outro xeito, ao mellor, a mí non me daría pé a poder facer certas cousas, se non fose a través disto, a través del e dos seus poemas. E por eso, desde o meu punto de vista, o enriquecemento é moito máis grande, porque non buscamos ese objetivo, tampouco temos, entende? O noso objetivo é outro, poder facer o que nos gusta, poder chegar a xente que máis ou menos podamos alcanzar, pero dun xeito moito máis humilde. É máis simple, porque eu creo que simplificando as cousas acabase moito antes, digo eu. É pouco máis. Pero de todos modos direivos que el foi alumno meu. Estou obligado a estar aquí. Non. E cando eu me propuxen editar o primeiro libro, falei con el, porque me apetecía que fora el que non ilustrara, non? E dixome, sí, pois nada, encantado, non me dedico a facer eso, pero basta que sexa para ti, sí, que eu o fago, e demais e tal, e fixo. Tempo levou, Tempo levou. Tanto tempo levou que ele pensaba que eu andaba agobiado polo tema, e eu non andaba agobiado porque a mí nunca me apuraron estas cousas. Pero cando incluso nos viamos, eu recordo Malpica, ali na Rúa da Patria,
que un día coincidimos e andábase metendo por detrás dos coches para que non o vira. Más ou menos. Dixo, vaime sacudir este, porque estoulle dicindo que xa teño material e demais e tal. Bueno, era un enredo, era unha brincadeira. Pois, e despois díxome, bueno, tal, fíxeno, pero costoume moito traballo e demais e tal, porque eu non fago isto, non me dedico a isto e tal, digo outras cousas e tal e cual. O sea que, como que han dicindo, mira, non me pidas máis, que non, hasta aquí cheguei. É un traballo que disfrutei moito, pero non quero facer máis. Vale, perfecto, o sea, eu entendo. En Malpica, que é onde el, é onde nos coñecimos, como alumno e profesor, fun a presentar o libro. E está no mercado, que se fixo a presentación, estábamos ali, estaba Paco de Tano, que é o que leva a editorial Caldeirón, Da que formo parte. da que formaste parte, e resulta que, falando así, con Paco, díxome, e logo non lle vas a ilustrar máis libros a Abraham. E dixen eu, mira, díxome que non o molestara. Despois desto, entonces ele estaba ali, calou, e chegouse a min tal, e díxeme, moléstame. E dixen eu, como? Queres ilustrar máis? Olha, pois teño un sobre poemas eróticos que eu iba a presentar, que eu teño rematado, iba a presentar a un concurso que ten Caldeirón sobre esa temática, de poesía erótica. E tiño rematado xa, dixen, pero mira, se queres ilustrar, xa cho dou e xa ni no presento ao concurso. Doucho a ti, mándocho e xa ponte a traballar. Ai, pois sí, apetece, é un tema que me apetece. E aí, continuou, e a partir de aí, cada vez que rematamos un, que nos xuntamos ali na miña casa, como estamos vendo, e eu teño moito material, dicíamos antes de 2 libros, teño outros 2 poemarios que xa están ilustrando diferentes persoas, que xa están ilustrando, que están facendo os prólogos. Entón, bueno, pois, vou con moito traballo adiantado, entón eu digo, mira, teño aquí este material, vámoslo ler, vamos ao ordenador, mira, e tal, a ver se te apetece, e tal, cual. Mira, pois si, mándamo. E a partir de aí empeza a seguinte fase co seguinte libro. Pero sempre ao ritmo que ele teña, é dicir, eu digolle, isto non ten presa, é dicir, ti traballa con liberdade absoluta, fai o que te apetece, fai o que te pide ao corpo, que se está en un ano, perfecto, que está en ano e medio, perfecto tamén, que está en 2, perfecto tamén, non hai ningún problema. Nós non nos apura, porque como non vimos deso ningún dos 2, pois non estamos, o pan témolo garantido de momento, entón, bueno, pois mira, como ricos non nos queremos facer, por se acaso, para levar a vida que levan algúns, pois é mellor non facerse ricos, entonces, pois, estamos aí, traballando desa maneira. Entón, agora, voulle dar paso ás compañeiras para que reciten algún poema e empecedes a ver o libro un pouco por dentro. Boa tarde. Vou ler 2 poemas. O primeiro día así. Para sermos pexegueiros, cerdeiras, maceiras, debemos sermos quen de xerar algún froito. E o segundo poema. Aniñou o carrizo na silveira. Podo ollalo entrar e saír do seu planeta verde. Devagar vai e ven para plasmar a arte da natureza, ali donde han colorar o mundo as amoras. O carrizo non sabe de bancos nin de desafiuzamentos. Só algunha cobra ou algún humano anormal poderán impedir que consiga levar adiante o seu ciclo vital. Boa tarde. Eu vou ler un pequeno poema que di así. A naina
o vento das follas, as gotas do rocío, adormecidas esvaran e caen, bebe esa árbore, arelante de novos froitos, o pouso das fragas agardar a utopía. Bueno, a que leu en primeiro lugar foi Agus, agora fixo Maica e agora vai no facer Cris. A festa dos ferreiriños acontece nas bolas dos carballos. Enredan entre as follas e as landras e cólganse calboliñas de algodón de cores das ramiñas máis finas. Perséguense e xogan algareiros, facendo do lugar unha foliada de cantos que convida a valorar a grandeza das pequenas cousas e a entender a natureza como o grande bico do sol. Agora lee Flor. Sí. Boa tarde aos presentes e aos das redes tamén. Pasan carballos, castiñeiros, acibros, nogueiras, amieiros, virueiros, talando eucaliptos. Estáse a dar a Revolución Verde. Os rebelados talan e foxen. Detrás van deixando regueiros de seiva e morte. A súa procura a xustiza do formigón e os cartos fáciles e rápidos que tenta capturalos para lles aplicar a lei antiterrorista. A terra esmorece seca e os lumes batallan para aniquilar aos fuxidos. No fondo das fragas seguen a niñar os pombos e as garduñas, os xabaríns e os corzos seguen a crer que ten de ser posíbel a fartura e a vida en liberdade. E agora vou ler outro pequenino. Poida que as raíces decidan un día soltar a terra. Será un momento de nos facer árbores. Agora lee Chus. Boa tarde. Eu vou ler dous tamén. No meu mar hai camiños enxoitos e hai corredoiras que ninguén as anda. No meu mar aniñan bubelas e hai pintafontes que viven con elas. Teñen crías que nadan e voan, que voan e nadan, e cohabitan ollando menceres en cunchas de nácara. Son camiños enxoitos que todos buscamos, mais teñen peaxe. Son routeiros para uns poucos e discorren sempre no cumio da onda. E hai corredoiras nas que o mar de fondo afoga os anceos, alaga as lembranzas e só é enfrontável coa loita diaria. Hai millóns de vidas batendo entre elas e sendo a carnaza para manter exoitos os outros camiños. Se ninguén as anda, poida que pechalas e invadir as outras sexa a alternativa. No meu mar, a pesar da invernía, aniña a esperanza. E agora vou ler outra adicada a Flor Antelo, Merliño Cantor. Vai dicindo o río as coplas dun amencer que se queixa. Polo alto da cerdeira, pica o merlo unha cereixa.
As coplas deixan o río para chotar polo val. O rechonchío do merlo xa leda o piñeiral. Ven denunciar o amencer, que é outro sol primeiro. O merlo segue a cantar na cima dun ameneiro. O sol primeiro, xa hai tempo, que case morre de frío. Tenta o merlo nun salgueiro darlle alegría ao río. Morre de frío a esperanza de que outro sol nos quente. O merlo ten decidido darnos o seu canto sempre. Boa tarde. Son Fina Parra. Hola, Fina. Hola. No amencer que soño, hai pombas que voan e carretan bicadas de alento, esforzo incesante. Topan portas e fiestras fechadas ao seu canto libre e golpean coas chás cansadas recunchos que negan o poder de ser viven. En bandada peteiran nos vidros dun país ausente. Compre ver que hai vida na vida, que respira a xente, que o fume que exhalan os lares é de lume certo no que arden tristuras e dores dun pobo liberto. O sol que alumea, o amencer que canto, vai queimando escombros e lixo de torpe progreso e creando futuro coas cinzas. As pombas amigas verten as vaguas sobre do compós. O facho está aceso, que alumee o camiño cara á liberdade depende de nós. E a segunda, e así. Piden paso as servas baixo os pés, a modiño, sen mancar. Agradecen o contacto co pé espido, aínda sabendo que, mentres o teñen en riba, o seu evoluir vai ser limitado, mesmo imposible. Mais, ao seren moitas, sempre haberá as que se liberen da pisada e conformen un céspede de agasallar esperanza. Se actuar a gadaña falsamente revitalizadora, tan só o tempo a ser quen de recompoñer o manto vegetal verde e agarimador. Bueno, ides vendo de que vai o texto, de que van os textos. Acaban de ler agora as compañeiras, xa os vai dar unha idea do que hai. Eu vou a fazer tamén dúas leituras. Obrigado, Andrés. Vou facer tamén dúas leituras que din o seguinte. O arco da vella a ver dende o alto todo o mundo enteiro. Eu a ollalo, mentes digo un canto, que non é o primeiro. O arco da vella a refletir ledo imaxes de cores. Eu a ollalo, mentres sinto medo de certos amores. O arco da vella a comer no monte e a beber no mar. Eu a ollalo, como ven sorrindo, para me mollar. O arco da vella imaxe vital da luz que me cega. Eu a ollalo como maloumiña e que nunca me nega. O arco da vella semella pintado e faise querer.
eu a ollalo se co sol me avisa de que vai chover. Este outro, que é o último, que aparece no libro, que di: vai por derriba das augas un pensamento a voar. Que triste o cantar do vento para os que teñen que marchar. Canta vento, canta vento, canta vento e asubía. En oíndo os teus cantares é máis levadeiro o día. Por entre as nubes navega un pensamento obrigado. Que triste o cantar do vento que acompaña o emigrado. Canta vento, canta vento, canta vento e canta ben. En oíndo os teus cantares hai algo que me entretén. Vai entre a xente espenando un pensamento suicida. Que triste o cantar do vento cando che rouban a vida. Canta vento, canta vento, canta vento e canta forte. En oíndo os teus cantares hai razóns para que eu volte. Por entre as rúas camiña un pensamento constante. Que triste o cantar do vento, case é mellor que non cante. Canta vento, canta vento, canta vento e porfía, en oíndo os teus cantares, medra en min a rebeldía. Ben, este é un pouco o contido do libro, vedes que aparecen diferentes temas, pois, por exemplo, este o tema da emigración, que parece que non hai emigración a tal hora, que a nosa xuventude marcha por aí adiante por prazer, que vai viaxe de lecer para os diferentes países de Europa e do mundo mesmo, cando é falso, é dicir, nós somos un país, Galicia, que está padecendo unha emigración gravísima, porque antes, cando os nosos pais podían emigrar, emigrábase para volver. É dicir, emigrábase para deixaban os fillos e tal, porque non quedaba outra, porque había fame, e entón marchábase para fora, e os que conocistes a emigración, eu coñecina a través de algúns, meus pais non emigraron, pero pais de nais de amigos meus sí, estive eu con eles na emigración máis dunha ocasión, e vin como vivían na emigración. É dicir, o único obxectivo era traballar e traballar de sol a sol. E descansábase cando a empresa pechaba, entón descansábase, pero mentes, se non tal, e vivíase nunha habitación onde había cama, cociña, e demais, e tiñase un baño que era común no andar no que se vivía, etc. É dicir, que xente que aquí mesmo tiña un chalé feito, na emigración vivía nestas condicións. Entón, quero dicir de que, eu falo de unha familia, pero conocín, por exemplo, neste caso no Reino Unido, a un lote delas, coas que estuve un tempo. Entón, hoxe en día, a emigración de hoxe é diferente. É dicir, están marchando a xente nova, que moita dela marcha para non volver. É dicir, marcha, instálase en Australia, ou no Reino Unido, ou en Alemania, ou no Canadá, eu coñezo algún caso do Canadá, por exemplo, e que se cadra de vir de vacacións un mes por aquí a visitar a familia, pais e avós e demais e tal, en moitos casos xa os avós desaparecen e os netos están na emigración e non teñen tempo nin de os ver morrer, non? Entón, quero dicir, e cos pais igual, quero dicir que é unha emigración diferente e é unha emigración que estamos mandando formada, moi ben formada, e que é un negocio tremendo para todos os países que o reciben. É dicir, eu conezo casos, por exemplo, da Alemania, que pasa por ser un país de moito progreso e de moita... Bueno, pois os arquitectos, por exemplo, e enxeñeiros deste país son rifados en Alemania, rífanse por eles, ca preparación que teñen. Entón, quero dicir que esa é unha emigración agora que teríamos que ter aquí, esos rapaces novos e rapazas novas, terían que estar aquí creando riqueza, e están creando riqueza fora. Nós preparámolos, formámolos, e agora a riqueza van a crear fora deste noso país, non?
Iso é un drama tremendo que a larga vai ser terrible para este país, lamentablemente. Se non conseguimos que algún goberno desta nosa Galiza en algún momento se plantexe ese tema e pare esta sangría que se está a producir e empece a coller e producir, a crear postos de traballo para que esa xente a que queira traballar aquí na súa terra, que teña xeito de facelo, ou que queira irse a traballar a Suiza, ou a Alemania, ou a Australia, ou ao Canadá, que se vaya. Eu non estou dicindo que corran a polo pescozo, non tes que quedar aquí, non, non, non. Tes a liberdade de ir. Mais, se queres traballar, eu vouche dar traballo aquí. Simplemente un caso e xa pasamos a outra cousa. Vos recordades agora a pandemia que padecimos hai pouco. Recordades o que se falaba dos científicos, do importante do traballo científico, da investigación. En ese momento, mesmo que os sanitarios eran os salvadores da patria, era unha maravilla, salíamos ás fiestras a aplaudirlles todos os días, etc. Acabou a pandemia e tal, pasado un ano, os sanitarios manifestanse porque non teñen recursos, porque non teñen medios, porque non tal e cual, van eles solos porque non se acompaña ninguén. E os científicos son fundamentales para poder salir destas situacións e tal. Cantos equipos de científicos que a partir dese momento se quedaron sin traballo e cantidad de xente que estaba en equipos de traballo a nivel científico ganando 4 euros con salarios de becarios e que acabou, digamos, a historia e xa a rúa e acabouse a película. Eso é o que temos, é dicir, nunha sociedade, nun modelo de sociedade onde o importante non é a vida, que é o diñeiro, estamos perdidos. Estamos perdidos. Ou somos quen de unirnos e loitar contra ese modelo, ou estamos perdidos. Estamos perdidos porque cando chega a hora de elixir entre nós e a pasta, van a elixir a pasta. E están facendo sistemáticamente. Estamos a través dos medios de comunicación, hai cantidade de persoas aquí aparecen, efectivamente, aquí aparecen, este libro está dedicado, dedicatorias a todos os activistas que foron asesinados por defender o patrimonio natural e cultural dos seus povos e a todas as persoas que exercen o activismo contra a globalización económica e cultural. E podo citar casos. Berta Cáceres, líder social revolucionaria hondureña, ecoloxista e defensora da terra, asesinada. Lesbia Janet Turquía, ambientalista hondureña, asesinada. María Ofelia Mosquera, abogada colombiana que defendía os dereitos das comunidades á propiedade da terra, asesinada. Javiera Rojas, activista medioambiental de Chile, asesinada. Dominga Ramos, activista polos dereitos laborais das mulleres e a defensa da natureza en Guatemala, asesinada. Daku Kaito Bontolán, activista contra a minería ilegal en Filipinas, asesinado. Liviu Pop, activista na defensa do bosque primario no que traballaba en Rumanía, asesinado. No 2019 contabilizáronse un total de 212 asesinatos de persoas por defender a súa terra e contra os atentados que supón a explotación irracional dos recursos naturais. Mais dos 2/3 teñense producido en América Latina. Isto é realidade pura e dura, con nomes e apelidos. Isto non sale nos medios de comunicación, non nos lo contan, porque os medios de comunicación están nas mans de quen están e non lles interesa. E ou somos capaces de ler entre líneas e ler detrás dos medios, ou volvo a repetilo, estamos perdidos. E, por tanto, o meu traballo, máis ou menos atinado, o único que pretende é concienciar disto que vos estou dicindo, que ou somos quen de socializar os problemas que non é de un, é dicir, o modelo que nos di é ti resolve o teu problemiña e o veciño que se amañe. Non. Por aí vamos á hecatombe, ao desastre. Ou somos quen de colectivizar os problemas e enfrontalos xuntos ou non temos nada que facer. E, por exemplo, agora o exemplo máis evidente é a guerra en Ucraína, que foi claramente provocada pola invasión de Rusia, efectivamente, pola provocación dos Estados Unidos. Que quere dicir iso? Que os Estados Unidos xa noutros momentos o fixeron e seguiron facendo polo mundo adiante. Falamos de Siria, ou falamos do Yemen, ou falamos de cantidade de países do mundo, porque agora falase só de Ucraína, porque interesa, pero hai outras guerras que están montadas polo mundo adiante,
por puros intereses económicos. E a de Ucraína é por puros intereses económicos. Por puros intereses económicos. Eu douche armas e ti bota tiros e mátate. Eu douche as armas de onde estou. Bueno, pois, ou semos quen de parar, porque este noso país tamén, a nivel do Estado español, aumentouse a inversión en armamento unha barbaridade cara aos próximos, digamos, presupostos do Estado. Entonces, algo tenemos que decir. Algo tenemos que decir os cidadáns. A mí non se me consultou se me interesaba entrar nesa guerra. E sin querer, eu estou metido nela. E mañá tolea calquera dos que están nun lado ou doutro, porque todos máis ou menos son cortados polo mesmo patrón, danlle ao botón vermello e imos todos a freír puñetas. E esa é na realidade que vivimos, na realidade que estamos. E temos que ser conscientes disso. Por iso temos que dicir aos nosos gobernantes, non, mira, isto hai que paralo. Isto hai que paralo. E non nos podedes seguir engañando desta maneira. Vendéndonos de que o tema da guerra hai que, porque os rusos son moi malos, e demais e tal, entón os outros son todos moi bons, non nos contan que, bueno, non vou entrar agora no tema da guerra, pois senón xa me poño mal. Entón, quero dicir de que os libros meus, os poemarios meus, este especialmente, igual que os anteriores, están pensados para axudarlle a xente a reflexionar, a que pense, a que vexa máis alá do que aparece na caixa tonta. Ese é o resumen. E nada máis, se queredes facer algunha pregunta, pois eu aquí estou e digo-vos, os da casa, hola. Case aproveito tamén, da que estou fora de cámara, preguntar se hai algunha a través das redes, parece que non. Alguén quere comentar algunha cousiña? Claro, fazer unha pregunta ou que sea. Ainda que moitos estades sen problema. En casa xa. A mí sí que me gustou unha cousiña, vou cocher un exemplar, que aquí teño que agradecer este pequeno detalle que figura escrito tamén no libro, e que comento que estes pousos han de se sentir ledos de seren reproducidos total ou parcialmente por medios mecánicos, informáticos ou manuais para fins sen lucro e respectuosos coas persoas e a natureza. Este detalle gustoume moito, a verdade, do libro, porque ao final é compartir. Unha cuestión de compartir experiencias, de compartir coñecementos, de compartir inquedanzas, o cal a min é algo que normalmente se pon é o contrario. Sí, xusto. Queda prohibido todo tipo de reproducción, desto tal, sin autorización do autor ou autores, tal. Nós poñemos o contrario. É dicir, convidamos a todo Dios a utilizar os textos, a reproducilos, etcétera, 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 sempre cando sexa sin ánimo de lucro, lógicamente, e co respeto maior á natureza, claro. Claro, do outro xeito sería, ti tens que comprar un libro, se queres lelo, ti tamén. En este caso, comentamos que se comparte. Claro. Sí, sí. Hai que colectivizar. Máis cousas. Alguén que queira decir algo? Pois, se non queres decir nada, entonces, por favor. Como nos reunimos, como nos agrupamos, como nos colectivizamos? Por exemplo, ahora temos unhas votacións, unhas eleccións, perdón. Como facemos? Porque realmente si enumeraxe unha serie de cousas, pero hai máis. Está a cousa climática, está a agua, está a agricultura, a ganadería. Vamos a ver, é que o que non podemos esperar, eu non podo estar na miña casa esperando a que veña buscar pola porta para colectivizarme. É dicir, non podo esperar de que chamen ao timbre da porta, mira, son un cargado de colectivizar. Veño aquí a decir tal, o sea que vente. Non. Ti, se crees nesa posibilidad, tens que buscarte a vida. Co veciño, coa veciña, co da baixo, co da arriba, con espacios como este. É dicir, que nós non pensemos que o mundo podemos cambiar así polas boas, por xuntármonos uns cuantos. Pero sí podemos ir cambiando cousas. E podemos ir parando cousas. E podenos vir tempos agora, a partir do 23, nos que teñamos que parar moitas cousas.
Se non estamos preparados para iso, se non asumimos esa realidade, non imos parar nada. E outro día nun WhatsApp que aparecía, non me lembro agora, un vídeo de alguén, ahora mesmo non me lembro de quen, non sei se sería o señor de Bosch ou non sei quen era, algunhas compañeiras miñas de WhatsApp, dúas delas concretamente decía, que medo, que tal? Eu dicíalle, medo nunca, medo nunca. Rebeldía e loita. O que pretenden é crear medo, claro. Fomentar o medo. Non, temos que ter iso claro. Do medo nada. Rebeldía e loita contra eso, contra o que veña. E do contrario, pois non. É dicir, eu que me nego a que meterme na miña casa e asomarme así por detrás da cortina a ver que hoxe non. Non. Eu, ao día seguinte, sairei á rúa máis do que veño saindo nos últimos 50 anos. E para iso hai que crear estruturas que fomenten iso. Que fomenten iso. É dicir, eu, por exemplo, vos recordades, cando a guerra do Irak, as manifestacións que houve a nivel de toda España contra esa guerra. Eu non sei por que razón, contra esta de agora, non as houve. En algúns países hai. Si, non, pero eu falo daqui. Pero están silenciados. Eu falo daqui. Entón, digo, por que non houve agora contra a guerra en Ucraína? Cal é a diferencia? No Irak era unha mentira que estaba montando? Sí. Era por intereses económicos dos Estados Unidos? Sí. Ahora é exactamente igual. Os Estados Unidos sabe, a guerra non é contra Rusia. Rusia está metida no medio, pero é contra a China. Realmente. Porque é que comiu as papas económicamente aos Estados Unidos. Neste momento a China é o primeiro país económico do mundo. E os Estados Unidos teñen que cortar iso. Claro, a China, por exemplo, a tal hora xa non utiliza o dólar, que era a moeda do mundo mundial, na zona de Asia xa non se utiliza. Xa utilizan outro tipo de moeda deles. Entón, os Estados Unidos saben que iso vai por aí, e dicen, eu non quero perder a miña primacía no mundo desta maneira, entón teño que montar algún circo para intentar parar a historia. E vou a desgastar, neste caso, a China non me podo enfrentar por igual me sacude. Pero, entón, vou montar este circo con Rusia, porque, además, como é amiga da China, bueno, pois vou non montar contra estes, vou nos ir desgastando económicamente, porque, no fondo, iso é o objetivo, e demais. Entón, eu, por exemplo, considero-me un activista social, e os meus libros son de activismo social. Funo toda a vida hasta profesionalmente, e sigo exercendo eso hasta que morra. Por exemplo, eu estou traballando na asociación veciñal da Agra, do Orzán. Na asociación veciñal da Agra do Orzán. Entón, ali facemos unha morea de actividades, todos os días de semana, todos os fines de semana, e demais e tal, para intentar contactar coa xente, xuntarse, non para separar, senón para unir. Eu monto unha actividade para que veñades aquí, facense charlas, fanse concertos, fanse, pois non sei, nós temos desde o concerto, agora, antes de empezar isto, chamábame unha compañera, Marisa, porque temos pensado agora, de cara a principios de outubro, facer un concerto pola paz e contra as guerras, ali no Ágora. Bueno, pois, traballando nesa línea. Entón, nós empezamos as actividades ali, pois non sei, hai 10 anos, 12, cando eu entrei na asociación veciñal, sendo media dúcia, e agora, en algunhas actividades, xuntámonos, pois eso, 60, 70 persoas, 80 persoas, e demais. Bueno, pois, vamos medrando, vamos intentando, entre nós, enriquecernos. Non queremos que todo o mundo pense igual, non, é que eso sería negativo tamén. O que queremos é que pense. É que o que pensa emita a súa opinión. E eu escoitarei con todo respeto. E se non estou de acordo, rebatirei cos meus argumentos. E do diálogo sale o entendemento. E se non hai diálogo, estamos perdidos. Esa é a cuestión. Entonces, como socializar?
ti tens que buscar a forma de socializar. Tendo claro o que queres, decir, bueno, pues, a quen me podo arrimar? Pois a Hábitat, o colectivo Hábitat que está traballando no meu barrio, tal e cual, é un camiño de defender a natureza, e dicías tú co problema que hai sobre o tema do cambio climático, por exemplo, non? Bueno, pois aí xa tes campo de traballo. E o Gallá traballando nese tal, en Hábitat, ou na sociedade en xeral, porque Hábitat non é alleo á sociedade, a contorno na que vive, pois forades ou foramos 100 ou 200 para estar facendo actividades un día, outro día, outro día. Eso sería o ideal. E a medida que vayamos camiñando nese camiño, iremos facendo ese camiño a andar que decía Machado. E eu receitas maravillosas non traio. Eu penso que non existe. Que depende de nós, de cada un de nós. É que todos, cada un de nós ten cousas que aportar. Mais ou menos ten cousas que aportar. E todas son interesantes. Eu teño estado con labregos, xente con preparación, digamos, libresca ou universitaria, cero, e río meu da cultura que ten ese labrego comparada coa que ten algún catedrático de universidade. Entón, quero dicir que podemos que aprender de todo. Dios, de todo o mundo nos pode enseñar cousas. Todos, toda a xente nos pode enseñar cousas. Desde o que anda facendo a limpeza da rúa, hasta o científico que está traballando, cada un no seu campo. Entonces, é por aí por onde temos que camiñar, digo eu, é a miña opinión. E non ten máis valor que ese. É a miña opinión. Non sei se contestei de alguna forma o que querías. Sí, eu entendo perfectamente. Porque tamén o que dixen é unha cousa como moi actual, non? A responsabilidade que hai súa persoa. Cousa que hasta ahora os movimientos sociales eran colectivos dirigidos por algún líder, por alguna organización, e agora é máis persoal. Non, os liderazgos vai no saber sempre. O sea, os liderazgos non teñen... Eu estou en contra dos liderazgos dos egos. É dicir, un líder é importante ou unha líder son importantes sempre cando o seu liderazgo se colectivice. Explícome. Se eu son un líder de masas, que lle estou pedindo ás masas que pensen como eu penso, que fagan o que eu quero que fagan, entón son un caudillo. E xa tivemos abondo. Entón, a mí non me interesa o caudillismo. Interesa o líder. Entendo por líder aquela persona que ideolóxicamente ten unhas cousas claras e que as comparte co colectivo e o colectivo discute co líder e deciden colectivamente cara a onde queren camiñar. Ese líder a mí interesa. Se é un caudillo que chega e me di, no, mira, eu teño a verdade absoluta, tens que ir por aquí, tal, que eu que... Digo, no, iso non me interesa. A mí non me interesa iso. Entón, cando o caudillismo é autárquico, para mí non me vale, non me interesa. Se é un caudillismo para colectivizar as verdades que sexen, que o colectivo queira afrontar ou queira discutir, a correr, maravillosamente. Aí vamos. Eu comparto iso, estou aí. Pero é moi novo, de todas maneiras, porque topaste en lugares onde hai todo tipo de... Claro, sí, claro, sí. Pero ti tens que ter a túa e defendela mentras non te convenzas que estás equivocada. Cando te convences que estás equivocada, entón mudarás. Pero mentres, defende o que pensas. Defende aquilo no que crees. Defende-o. Penso que é o que temos que facer todos. Defender aquilo no que queremos. E xuntarnos con aquelas xentes coas que vexo que somos capaces de facer cousas. Se eu penso ir só a enfrontarme a facer cousas e tal, eu son un líder maravilloso e aí vou eu, que tal? Non. Os héroes, pois está ben para a mitoloxía e para todo iso, está ben. Pero despois, para cambiar realidades, os heróis cambian poucas realidades.
Cámbianos os loitadores, a xente que insiste, que loita, que cree no que pensa e que intenta levar adiante. Eso sí pode mudar a realidade. Os heróis normalmente non van a longe. Mais, bueno, pois entón botamos unhas cantareas. Isto casi o podemos poñer aí, non? Mellor. No, de pé. Sí. Sí, de pé. De pé porque temos que aparentar algo, senón... Ben, do mesmo xeito que na poesía que traía, nós tamén facemos música tradicional, portuguesa ás veces tamén, nos cantaremos un tema portugués, e daqui do país. Hai cantos tradicionais os que nós entendemos, queremos actualizar, porque a música tradicional é realmente rica, pero que ocorre? Nós entendemos que a forma de actualizala é a través das letras. É dicir, un tema tradicional que se fixo hai 100 anos falaba dunha realidade social e sociopolítica concreta, de hai 100 anos. A realidade de hoxe, non sei se mellor ou peor, pero é outra. Entón, nós o que facemos é coller ese tema tradicional, esa melodía, e traela ao noso tempo con outras letras adaptadas a hoxe. Non o facemos con todos os temas, senón que hai algúns temas que nos parece que poden ser actuales hoxe aínda, entón eso respetamos. Entón, agora vamos a empezar con un tema que se chama Cando vexas que me vou. Aí nesos papeliños que vos demos aparecen as letras que vamos cantar, por eso, se os animades, como temos que colectivizar, como decíamos, se os animades, pois cantades con nós, e nós felices. Cando vexas que me vou. Non te enamores, niña, niña, non te enamores. Non te enamores, niña, niña, non te enamores. Non te enamores, niña, non te enamores, niña, das palabras dos homes. Cando vexas que me vou a beira do río, ese vou nun bolsique me vou correr o frío. Cando vexas que me vou a beira do mare, ese vou nun bolsique me vou me enamoraré. Rema, barqueño, remale, non deixes chamarme leve. Rema, barqueño, remale, non deixes chamarme leve. Que quero ver meu amor, que quero ver meu amor, antes de que a noite chegue. Cando vexas que me vou a beira do río, ese vou nun bolsique vou correr o frío. Cando vexas que me vou a beira do mare, ese vou nun bolsique vou me enamoraré. Eu por Martito menelele, os dous andamos perdidos. Eu por Martita menelele, os dous andamos perdidos. Y no mar dos meus pesares, y no mar dos meus pesares, eu non mato peus sentidos.
cando vexa que me vou a beira do río, ese vou nun mousiqueiro vou correr o frío. Cando vexa que me vou a beira do mare, ese vou nun mousiqueiro vou me enamoraré, ese vou nun mousiqueiro vou me enamoraré. Ben, vamos facer un tema portugués, que tamén é un tema tradicional portugués. E entonces, como nós consideramos que somos culturas irmáns, pois para nós Portugal é outra fonte de riqueza desde o punto de vista tradicional extraordinaria e maravillosa. Entón, normalmente no repertorio sempre temos unha serie de temas portugueses e agora vamos a facer un deles que é Eu xa fui a Elvas. Vamos alá. Teño dito aos meus ollos que non choren por ninguén. Teño dito aos meus ollos que non choren por ninguén, que os meus ollos de chorar xa nen meia gracia teñen, que os meus ollos de chorar xa nen meia gracia teñen. Eu xa fui a Elvas por ti preguntei, Eu xa fui a Elvas por ti preguntei, novas non me deran, ai como chorei. novas non me deran, ai como chorei. Teño dito aos meus ollos que non choren por ninguén. Teño dito aos meus ollos que non choren por ninguén, que os meus ollos de chorar xa nen meia gracia teñen, que os meus ollos de chorar xa nen meia gracia teñen. A entrada de Elvas achei un dedal, A entrada de Elvas achei un dedal, fui teu constante e tu desleal. fui teu constante e tu desleal. Teño dito aos meus ollos que non choren por ninguén. Teño dito aos teus ollos que non choren por ninguén, que os meus ollos de chorar xa nen meia gracia teñen, que os meus ollos de chorar xa nen meia gracia teñen. A entrada de Elvas achei un lenciño, A entrada de Elvas achei un lenciño, meu amor grandera e o teu miudinho. meu amor grandera e o teu miudiño. Teño dito aos meus ollos que non choren por ninguén. Teño dito aos meus ollos que non choren por ninguén, que os meus ollos de chorar xa nen meia gracia teñen, que os meus ollos de chorar xa nen meia gracia teñen. Eu xa fui a Elvas e por lá deixei Eu xa fui a Elvas e por lá deixei amores que xa foran, amores que xa amei. amores que xa foran, amores que xa amei. Teño dito aos meus ollos que non choren por ninguén. Teño dito aos meus ollos que non choren por ninguén, que os meus ollos de chorar xa nen meia gracia teñen, que os meus ollos de chorar xa nen meia gracia teñen, que os meus ollos de chorar xa nen meia gracia teñen. Vou facer agora un tema tradicional, a foliada de verducido. Simplemente hai unha estrofa que é a última, que está incorporada por nós. O resto son tradicionais. Carabeliño, ai, meu carabel desexado. Carabeliño, ai, meu carabel desexado. Levante as nenas no peito, ai, buscando o seu namorado. Anda, vira, vira, tamén vira, ai, teu pai e meu sogra, teu amor son eu, teu amor son eu, non podes negar. Anda, vira, vira e volve virar. As floriñas das
nenas que bailan moito, ai, poñense coloradiñas, anda, vira, vira, tamén vira, ai, teu pai e meu sogro, teu amo son eu, teu amo son eu, non podes negar, anda, vira, vira, e volve virar. Viva que xa nunca la hai, viva que se libera, viva que xa nunca la hai, viva que se libera, viva a muller de Galicia, ai, viva o amor a terra, anda, vira, vira, tamén vino eu, teu pai e meu sogro, teu amor son eu, teu amor son eu, non podes negar. Anda, vira, vira, e volve virar. Ben, agora vamos a facer un canto que seguramente vos tedes escoitado, é un canto popular. E quixera facer unha diferenciación, porque a veces confunde o popular co tradicional. Unha cousa é un tema que é popular, que pode estar popularizado e cantado e que sabe todo Dios, por exemplo, pois, que podía poñer a Rianxeira. A Rianxeira, que todo o mundo pensa que é un tema tradicional, non é un tema popular, porque ten os autores, foi creado e coñecido os autores. Que podía ser o carro, pois o carro que cantaba Fuxan os ventos, dun texto de Manuel María, non canta na xa ninguén, pois é un tema popular, porque o coñece moitísima xente, fixos popular, etc. O carro de Manolo Escobar tamén era popular. Quero dicir que esos son temas populares, pero non son temas tradicionais. Son cousas diferentes. Entón, eu falo de popular no sentido de que nós, de unha estrofa que sabíamos de unha canción que escoitamos en castelán, ademais, popular, pois compuxemos o tema que vamos a cantar agora. E que se titula Que bonita é Cuba. Cuba, que bonita é Cuba, unha illa exemplo de revolución. Cuba, que bonita é Cuba, unha illa exemplo de revolución. Ai, ai, eu quero ir para bailar a rumbalí. Ai, ai, eu quero ir para bailar a rumbalí. Cuba, que bonita é Cuba, onde canto e baile van no corazón. Cuba, que bonita é Cuba, onde canto e baile van no corazón. Ai, ai, eu quero ir para bailar a rumbalí. Ai, ai, eu quero ir para bailar a rumbalí. Cuba, que bonita é Cuba, bailaría na Habana, no malecón. Cuba, que bonita é Cuba, bailaría na Habana, no sé malecón. Ai, ai, eu quero ir para bailar a rumbalí. Ai, ai, eu quero ir para bailar a rumbalí. Cuba, que bonita é Cuba, povo solidario dunha gran nación. Cuba, que bonita é Cuba, povo solidario dunha gran nación. Ai, ai, eu quero ir para bailar a rumbalí. Ai, ai, eu quero ir para bailar a rumbalí. Ai, ai, eu quero ir
para bailar a rumbalí. Ai, ai, eu quero ir para bailar a rumbalí. E xa para rematar, vamos a facer un tema completamente noso, pero sobre unha problemática que padecemos neste país hai moitísimos anos e que está ahora, digamos, no cerne da realidade que vivimos, pero a través de unha música tradicional, que están pronto que vamos a cantar todos coñecedes. Titúlase Eólicas así non. Ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non. Os encoros conseguiron que afogasen moitos povos, os encoros conseguiron que afogasen moitos povos, os eólicos pretenden que non queden ningún lobos. Os eólicos pretenden que non queden ningún lobo. Ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non. Termos enerxías limpas, por suposto que queremos. Termos enerxías limpas, por suposto que queremos. Mais tamén que os beneficios entre todos desfrutemos. Mais tamén que os beneficios entre todos desfrutemos. Ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non. O facer calquera viaxe en calquera dirección. O facer calquera viaxe en calquera dirección. Imos ter como paisaxe muiños de ocupación. Imos ter como paisaxe muiños de ocupación. Ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non. Non pretenden coa inversión que viva mellor a xente. Non pretenden coa inversión que viva mellor a xente. Pensan ver con ilusión medrar a conta corrente. Pensan ver con ilusión medrar a conta corrente. Ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non. Se encontramos no diñeiro o valor máis importante. Se encontramos no diñeiro o valor máis importante. Sempre ser o capital o que nos leve por diante. Sempre ser o capital o que nos leve por diante. Ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non, ai non, eólicas así non. Resistirmos todos juntos aos ataques do poder. Resistirmos todos juntos aos ataques do poder. A única garantía de ter polvo provencer. A única garantía de ter polvo provencer. Ai non, eólicas así non, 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 ai non.
nosotros hasta aquí chegamos, un placer, e agardamos, pois, en próximas ocasións volver para compartir con vos cousas e para dialogarmos e para sentirmonos vivos, que é o objetivo. Graciñas pola vosa presencia e ate sempre. Bueno, obrigado queda dar as vosas grazas a todos os que viñeches aquí a pasar este bo ratiño que acabamos de ter, dar as grazas a Maraxe por completo, o colectivo de Gosto de Vivir a Poesía, a todos os asistentes, a Abraham, Ricardo, os que estades a través da cámara escoitándonos. Grazas por unha xornada tan completiña. E os que estades na casa non podedes disfrutar, pero abriremos unha botelliña de viño agora para brindar tamén por estas cantigas. Para darvos envexa. A próxima tedes que vir que vai ser tremendo. Grazas a todos, saúde e natureza.